Señor Presidente do Consello da Cultura Galega, señor arquiveiro e director do Anuario Brigantino, amigos e amigas todos. En primeiro lugar, moitas gracias por estar aquí. Antes de nada, quero disculpar a ausencia do alcalde que, por ter esta mesma hora unha obriga ineludible, non pode estar aquí. Como saben, hoxe iniciamos a sexta edición do ciclo de conferencias do Anuario Brigantino. Dende o ano pasado decidimos dedicar cada ano a unha temática concreta. No 2016 dedicamos estas conferencias ás Irmandades da Fala con motivo do seu centenario, e este ano decidimos que o tema das conferencias sería o Consello de Galiza e as institucións republicanas no exilio. Un dos motivos principais deste ciclo é o feito de que no seu contexto o arquiveiro municipal Alfredo Erias, sentado á miña esquerda, presentará a web do Fondo Documental Albajar cunha gran cantidade de documentos relativos ao Consello de Galiza, especialmente a súa delegación para Europa, cita en París, e a diferentes institucións políticas e sociais ligadas ao mundo do republicanismo español no exilio. A importancia de que toda esta documentación vexa a luz dende o Concello de Betanzos é enorme, porque explica un período escuro da historia de Galicia e de España, o franquismo, no que os republicanos no exilio seguiron a traballar por un Estado democrático homologable cos demais europeos. Por conseguinte, este ciclo pode entenderse como unha reivindicación deses exiliados republicanos. E dentro deles, as figuras dos coruñeses César Albajar Diéguez e do seu fillo Xavier Albajar López foron moi importantes para Galicia. E o feito de que Xavier conservase a documentación da delegación do Consello de Galiza para Europa e moita tamén das institucións republicanas, especialmente do goberno republicano español no exilio, nas que interviu ou tivo cargos como seu pai, ademais do movemento europeo, etc., fan que este ciclo sexa moi especial. Porque a casualidade fixo que o arquiveiro Alfredo Erias casara nos anos 80 en Tabeai, o Carral, onde Xavier e a súa dona, María Josefa Castelo, acababan de regresar de París. Pois ben, Alfredo e Xavier pronto se fixeron amigos e colaboradores, do que dan fe varios traballos de Xavier no Anuario Brigantino, e finalmente tivo lugar a entrega a Betanzos por parte da súa viúva desa documentación, así como da bandeira do goberno republicano no exilio, que hoxe temos a fortuna de poder contemplar no Museo das Mariñas. No nome do Concello, quero agradecer moi especialmente a Ramón Villares Paz que hoxe estea aquí abrindo este ciclo de conferencias, dada a súa recoñecida categoría como historiador da Galicia contemporánea, pero tamén na súa calidade de presidente do Consello da Cultura Galega, posto que esta institución, ademais, axudounos económicamente a digitalizar o Fondo Documental Albajar. Moi agradecida, por tanto, para falar moito máis polo miúdo de quen é e cal é a figura de Ramón Villares, cedo ya a palabra ao xa mencionado Alfredo Erias, aquí presente. Gracias. Agradecido, María, por as túas palabras. Boas tardes a todos, gracias por estar aquí. Este é a sexta edición do ciclo de conferencias do Anuario Brigantino, dedicado, como ben dixo a nosa concelleira de Cultura, María Barral, ao Consello de Galiza e as institucións republicanas no exilio. É para min unha gran honra ter hoxe aquí, abrindo este ciclo, a Ramón Villares Paz, que foi profesor meu, que mesmo me axudou no primeiro traballo que publiquei nunha revista científica hai moitos anos, e que ten unha biografía espectacular. Falar del polo miúdo, desde logo, faría que non quedase tempo para escoitalo, pero aínda así é obrigado a dicir algunhas cousas, por máis que sexan moi coñecidas. Ramón Villares naceu aquí arriba, cerca de Vilalba, en Cazás, Xermá de Lugo. É doutor en Historia desde 1980 e catedrático de Historia Contemporánea na Universidade de Santiago de Compostela desde 1987.
Foi decano da Facultade de Xeografía e Historia desde 1986 a 1990, rector da Universidade de Santiago de Compostela de 1990 a 1994, membro fundador e presidente da Asociación Española de Historia Contemporánea, da que foi presidenta de 1996 a 2002, foi director en Galicia da Universidade Internacional Menéndez Pelayo de 1997 a 2005. Desde 2006 é membro numerario da Real Academia Galega e presidente do Consello da Cultura Galega, onde tamén é director do Arquivo de Emigración Galega e da Sección de Cultura Galega no exterior xa desde 2003. É autor de máis de 70 publicacións, entre as que destacan libros como La propiedad de la tierra en Galicia, 1500-1936, editado por Siglo XXI, Foros, Frades e Fidalgos, Estudos de Historia Social de Galicia, de Edición Xerais, Galicia a Historia, de Galaxia, Historia da Emigración Galega a América, editado por a Xunta de Galicia, Figuras da Nación, de Xerais, El Mundo Contemporáneo, Siglos XIX e XX, en colaboración con Ángel Bahamonde, de Editorial Taurus, Historia de Galicia, de Editorial Galaxia, etc. Tamén foi editor de libros como Donos de Seu, de Señores y Campesinos en la Península Ibérica, siglos XVIII-XX, en colaboración con Pejerto Saavedra. Como pode verse, Galicia é o centro da súa labor investigadora, pero a súa visión abarca moito máis aló neste mundo globalizado, como demostra no citado libro El Mundo Contemporáneo. Lóxicamente, a súa biografía e bibliografía xa nos indica que é un investigador que está moi interesado no tema do noso ciclo e por iso nos vai falar dun asunto de relevancia para a Galicia contemporánea: o Consello de Galiza na época de Castelao. Ten a palabra. Boas tardes, moitas gracias. Vámonos sentar aí. Para ver, sí, está ben. Moitas gracias por asistir, como xa dixo a señora concelleira, tamén o director do arquivo. Certamente Betanzos ten unha relación moi directa co Consello de Galiza por ter aquí depositado Javier Albajar gran parte dos fondos que el foi acopiando durante o seu período dele, de seu pai, pero basicamente del, como delegado en Europa do Consello de Galicia de Bos Aires, e por tanto esta decisión de tamén difundilos, e na que colaborou, como xa se dixo, o Consello da Cultura, é unha mostra da vontade que por parte neste caso da Anuario Brigantino do Concello de Betanzos existe por poñer a disposición do público investigador recursos que son útiles, creo que para o mellor coñecemento do noso pasado, neste caso relativamente recente, non? Eu voume referir, como xa se dice no anuncio, ao período fundacional do Consello. Este período pode, en certo modo, circunscribirse a propia peripecia do último Castelao, porque o Consello de Galiza está estreitamente vinculado á súa figura como guieiro político, á súa estadía como exiliado en América, á súa capacidade de organización do galeguismo no Río da Prata e tamén as súas estreitas relacións con boa parte do republicanismo español no exilio, forxado durante a República e Guerra Civil, e que explican o que despois foi quizá o triunfo simbólico máis importante de Castelao, ainda que un pouco ao final agridoce, que foi a súa condición de ministro dun goberno de España, realmente o primeiro ministro en condición de ser galeguista, dun goberno de España no exilio, o goberno republicano presidido por José Giral. O seu abandono deste goberno en xaneiro e febreiro de 1947 tamén foi motivo dun gran debate, e mostrou tamén as limitacións que había na política do exilio e de algún modo tamén a soedade do propio Castelao.
e coa súa morte o Consello ficará durante un tempo hibernado dunha forma non total, pero sí hibernado, ata que a fins dos anos 50 se recupera, se reorganiza, entra nova xente, deixan pasos que foran en gran parte apoios do Consello de Galiza en Bos Aires, e entra unha nova xeración que cando xustamente César Albajar toma o mando, podemos decir, da necesaria presencia en Europa do galeguismo organizado no exilio, e logo o seu fillo Xavier Albajar. É unha historia do Consello de Galiza relativamente mal coñecida, porque é máis invocado, é máis mitificado do que realmente estudado. Agora, eu creo que con esta documentación, xunto con outra que tiña o IGI, é dicir, o Instituto Galego de Información, de Isaac Díaz Pardo, e algunha outra que hai no Parlamento, etc., creo que xa podemos compoñer un fondo documental importante para analizar o que foi o Consello de Galiza nas súas dúas grandes etapas. A primeira etapa teño a casi escrita, e por tanto casi, sin casi, será publicada dentro de pouco nunha primeira versión, logo quizá forme parte dun libro sobre o Consello de Galiza en xeral, pero non podo anunciar moita cousa porque non teño tempo que me gustaría para isto. En todo caso, eu voulles expoñer o que é o proceso de formación do Consello de Galiza no período de Castelao, o propio papel político de Castelao, a súa condición de ministro e, finalmente, o debalo do Consello e a súa hibernación a partir da morte do Guieiro, o sea, a partir da morte de Castelao. Xa da segunda etapa, da recuperación do Consello, todo o que fixo a familia Albajar en Europa, que é bastante interesante, non tanto polo que fixo, sino polo que descubría que había que facer. Porque, realmente, isto é unha acotación así en passant. Os recursos que dispoñía o Consello de Europa, perdón, o Consello de Galiza en Europa eran verdadeiramente escasísimos, como se pode ver na documentación que aquí hai, e, por tanto, fundouse en boa medida nun certo voluntarismo dos Albajar e na súa especial relación coa oposición, digamos, non comunista, que en Europa se estaba traballando por combatir a ditadura de Franco. Esta oposición non comunista estaba alentada en gran medida ou ben por demócratas cristianos, socialistas e especialmente antigos poumistas, é dicir, antigos trotskistas, cuya afiliación pertencía sobre todo a figura coa que traballou máis Albajar, que foi Julián Gorquín. Julián Gorquín traballou durante moitos anos en París, pero foi, de algún modo, organizador para España e Iberoamérica do que se chamou o Congreso pola Libertade da Cultura, e gracias a esas relacións e a esa especie de esos contactos, de algún modo, o galeguismo ou o nacionalismo galego, que unhas veces chamaba Consello de Galiza, outras veces chamaba Irmandade Galega, ou Fraternité Galicien, como a veces aparecen nas cartas que escribe Albajar, outras veces como nacionalismo, estuvo presente, non dunha forma central, pero tampouco foi na primeira etapa, aínda que máis no caso de Castelao. Por exemplo, xa para acabar con esta acotación inicial, Javier Albajar estuvo moi ao tanto da preparación do chamado polo franquismo Contubernio de Múnich. O Contubernio de Múnich, que tuvo lugar no mes de xuño de 1962, foi unha reunión non tanto importante polo que se acordou ali, sino polas expectativas que levantou, especialmente pola capacidade de unir oposición exiliada e oposición interior. Houve, por exemplo, en Múnich dúcias de vascos, dúcias de cataláns, dúcias tamén
de opositores internos ao franquismo que vivían en España, pero curiosamente ningún galego, nin o propio Albajar. E o Albajar creo que traballou na organización deste contubernio. Un catalán falanxista que despois virou de ideoloxía e foi encarcerado e finalmente foise para o exilio a fins dos anos 50, que se chama Francesc Farreras, estaba na mesma oficina que estaba Javier Albajar, que estaba Gorquín. El foi a Múnich, e mas conto en unhas memorias deliciosas. Albajar non foi, non sei se porque non tiña recursos, ou porque non tiña instruccións, ou porque non puido ir. Tampouco ata aí non chego. En todo caso, esta é unha historia relativamente interesante que debe complementar o que sabemos do que sucedía aquí dentro. E o que sucedía aquí dentro levaba un camiño a partir dos anos 50 separado do que sucedía fora. Ata os anos 50 relativamente acompasado, pero con disensos, con confrontacións, con encontronazos, especialmente de Castelao co grupo chamado Grupo Galeguista do Interior, que normalmente se tende a personalizar na figura de Ramón Piñeiro. Entón, imos, por tanto, á primeira fase do Consello de Galiza. Bueno, o Consello de Galiza, para situarnos, é fundado, a súa acta fundacional mostreina despois, o 15 de novembro de 1944. Por tanto, aparece dun modo, en certo modo, seródio, tardío. É a primeira organización unitaria política e con vocación de goberno, ainda non tendo goberno nin territorio, que é capaz de erguer o galeguismo político, porque en tempos de paz, é dicir, en tempos da República, só fora capaz, con republicanos e con outras forzas, fora capaz de promover a elaboración do Estatuto de Autonomía e a súa aprobación en referéndum, un plebiscito, en 1936, pero non tiña goberno, non tiña institucións propias. En cambio, o que sucedía co goberno republicano e sobre todo co goberno vasco e o goberno catalán era que, mal que ben, con máis ou menos forza, tiñan goberno herdado da propia época republicana. No caso do goberno republicano tamén demorou en ser reconstituído, pero finalmente foi no México e despois en París. No caso de Cataluña, do País Vasco, tiñan un goberno, o sea, a Generalitat e o Consello Xeral Vasco, que, con algunhas dificultades, como é ben sabido, puderon traballar mesmo desde o ano 40 nesta dirección. De modo que o Consello de Galiza naceu para ter unha equiparación por parte do galeguismo político organizado basicamente no Río da Prata, para ter unha equiparación co goberno republicano, especialmente co goberno vasco e catalán. Naceu un pouco tardíamente, pero algún dos seus obxectivos foi cumprido, especialmente a capacidade de tecer unha alianza con eles e finalmente a capacidade de incorporarse ao goberno da República, en tanto que membro da Alianza Galeuzca e en tanto que representante do Consello de Galiza por parte de Castelao. Todo isto ten que ver co que aquí se mostra neste mapa, que é a existencia dunha guerra civil e dun exilio. O exilio é inseparable da guerra civil, que botou fora de entrada en torno a medio millón de persoas que saíron basicamente pola fronteira catalana, cuyas peripecias non é cousa de contar nas praias francesas, etc. Deste exilio masivo, moito retornou, porque moitos eran combatentes republicanos que puideron, de algún modo, retornar, algúns para integrar incluso os propios maquis e outros porque se reincorporaron aos seus propios domicilios con algunhas ou moitas dificultades, pero ainda así, máis de 100.000 personas se pode considerar que había exiliados en Francia. Destes exiliados de Francia, houve unha minoría que tivo a oportunidade de desplazarse a América. E esta minoría, que foron basicamente militantes políticos e sindicais e antigos dirixentes de partidos ou de goberno, foron a México, foron a República Dominicana
foron a Chile algúns, foron a Uruguai e foron a Argentina. O exilio galego non foi moi numeroso, en boa medida porque os exilios, Galicia non participa non forma parte do Frente Republicano, senón que queda na retaguardia franquista desde os primeiros días, por razóns que agora non é de entrar nelas. Por tanto, houve un exilio primeiro así a contagotas de xente que marchou pola fronteira de Portugal por mar ou pasándose ás forzas republicanas, ao Frente Republicano, que despois acabaron no exilio. Por exemplo, Ramón de Valenzuela ou Elixio Rodríguez, sair por Portugal, por exemplo, Luís Seoane, ou, por exemplo, aínda que non era unha figura do galeguismo, senón da política galega, Pita Romero, ou Vázquez de Calo. Vázquez de Calo era o alcalde do municipio veciño de Santiago, o alcalde de Teo, republicano, que depois traballaría xustamente no Consello de Galiza con Manuel Puente. Ou saíron, algúns moi poucos, outros, como se sabe, foron paseados, fusilados, xulgados, o que fora, e outros pasaron a zona republicana. En todo caso, o exilio galego foi diferente do exilio republicano en xeral. Primeiro porque tivo menos amparos institucionais. Había galegos exiliados, pero esos galegos eran exiliados en tanto que republicanos ou socialistas, ou comunistas, ainda que moi pouquiños, ou anarquistas. É dicir, que houve galegos que, por exemplo, participaron na evacuación de exiliados desde Francia. Por exemplo, Soret Tafar, por exemplo, Viana Esperón, por exemplo, Luciano Vidán, e así algúns máis. Pero eran militantes ou ben do Partido Socialista, ou ben, sobre todo, republicanos, e, por tanto, a súa incorporación ao exilio republicano fixeron en cuanto que militantes de partidos estatais, non en cuanto que militantes e membros do Partido Galeguista. O partido, os cataláns e os vascos saíron, os vascos, despois do pacto de final da guerra, exiliáronse en grande parte en Francia e en Inglaterra, tiñen unha cantidad bastante notable de recursos forxados durante o seu período de goberno e mesmo antes, estableceronse incluso profesionalmente en Londres e en París, e os cataláns en boa medida foron a través de Francia exiliándose con algunhas dificultades. Os galegos, en cambio, e deso é bastante sintomática a figura de Castelao, acabaron asentándose no Río da Prata. Porque no Río da Prata foi unha decisión en parte lóxica, pero en parte de pouco futuro. Lóxica, por qué? Porque, sobre todo, Castelao era consciente da movilización política e ideolóxica que no Río da Prata, especialmente en Bos Aires, tivera lugar durante a República e a Guerra Civil, apoiando de forma sistemática a política galega, o autonomismo galego, os exiliados que acudían. Por tanto, había unha posición favorable de moitos antigos emigrados que favorecía a chegada de exiliados. Castelao, por outra parte, non vai de entrada á Argentina, ainda que intentou facelo en 1938 por 2 veces, vai a Estados Unidos despois da súa coñecida viaxe a Rusia, vota en Estados Unidos e Cuba casi 2 anos, e finalmente decide ir a Bos Aires, onde é reclamado oficialmente polo grupo de galeguistas, o sea, de antigos emigrados altamente sensibilizados co ideario galeguista e que estaban, de algún modo, un pouco organizados, sobre todo a través da Federación de Sociedades Galegas ou do Centro Galego. Entre eles, un dos máis importantes era Rodolfo Prada, que foi o que mantivo as relacións máis estreitas con Castelao e o que o convidou a que debía volver a Bos Aires. Digo volver porque, como saben, Castelao estivera de neno en Bos Aires, en Argentina, fora un neno emigrante, non naceu alá, súas irmás sí, pero de algún modo tiña un afecto por Argentina moi superior a moitos outros dirixentes políticos galegos daquela altura, incluso algúns do Partido Galeguista, poñamos, que sei, pois, Otero Pedrallo
a algúns máis que non tiñan vínculos directos cos emigrados nin co fenómeno migratorio. Castelao sí tiña, con algunhas reservas, pero sí tiña. De modo que o exilio levou a xente, a masas de republicanos fora de España e logo unha minoría fora de Europa. E aquí, tanto en Francia como en América, onde se organiza a política do exilio. Aquí ven ustedes neste mapa, de algún modo, os puntos centrais de toda a actividade política naquela altura. Pero os máis importantes son Francia, Inglaterra, México, Argentina, Uruguai. A reflexión de Castelao de 1944 non deixa de ser en fin, expresión do seu idealismo político, pero tamén unha especie de anuncio dos problemas e das limitacións que isto plantearía. O Londres-Cataluña, o Nova York-Euskadi e o Bos Aires-Galiza teñen planteada unha loita contra o centralismo cerril dos pasados tempos, agora reverdecido no México-Madrid. Que quere dicir Castelao con Londres-Cataluña, Nova York-Euskadi, Bos Aires-Galiza, México-Madrid? Basicamente, 4 proxectos políticos. 4 proxectos políticos cos seus desiguais gobernos. Londres-Cataluña, a altura de 1944, existía un Consell Nacional de Cataluña, fundado en 1940 por Pissuñer, un dos grandes dirixentes da Esquerra Republicana, que reuneu a unha parte moi importante do exilio catalán máis radical, o sea, máis esquerrá, digamos, que tratou de dar unha solución institucional e política ao problema que se plantexaba en Francia en 1940 coa ocupación do territorio francés polos nazis, a decapitación da Generalitat de Cataluña, cando foi atrapado o propio, ainda que isto non sucedera ainda, ao propio presidente Luis Companys, que depois foi deportado a España e fusilado en Montjuïc. Por tanto, foi unha medida, Consell Nacional de Cataluña, de sustitución dunha Generalitat que non tiña case ninguna posibilidade de actuar nin na Francia ocupada polos nazis, nin na Francia de Vichy, de Petén, ou na Francia petenista. Aí vivían moitos exiliados, pero non podían facer política, digamos, non? Por exemplo, Tarradellas vivía, entre moitos outros, vivía nesta Francia exiliada. Outros vivían en Perpiñán, ou en Montpellier, ou cerca de Marsella. Tarradellas era un alto dirixente da Generalitat de Cataluña, fora conseller, e fora consellera máis de armamento. Estuvo a punto de ser atrapado pola Gestapo. Finalmente logrou evitar caer nas mans da Gestapo, coa axuda en boa medida da Igrexa Católica, e puido chegar a Suiza. Mas, en cambio, Suiza botou toda a guerra. En cambio, o que foi despois presidente da Generalitat, Irla, estaba nunha aldea cerca de Marsella, do mellor dito de Montpellier, tiña unha ferma, unha granxa onde producía viño e outras cousas. Por tanto, era como unha especie de agricultor francés. Por tanto, a Generalitat de Cataluña estaba como descabezada. E daí sale a posibilidade de facer un reino alternativo que foi o Consell Nacional de Cataluña. Nova York Euskadi. Que pasa aquí? Por parte de Euskadi, do goberno de Euskadi, sucedeu algo parecido aos cataláns. Cando se produce a ocupación nazi do territorio francés, o seu presidente, José Antonio Aguirre, estaba na fronteira belga. Por tanto, ele estaba camiñando en dirección contraria aos exércitos alemáns que estaban introducíndose en Francia. Despois dunha peripecia que é bastante longa de contar, acaba en Berlín, e de Berlín nunha embaixada centroamericana, e desa embaixada acaba en Suecia, e de Suecia acaba chegando a América. Pero isto chegou a América a fins do 41. Por tanto, no entanto, nada máis producirse a ocupación do territorio francés, os dirixentes políticos vascos que están en Londres fan tamén un Consejo Nacional Vasco.
un Consejo Nacional Vasco que está pensado para manter non só a identidade, sino unha continuidade de goberno nun momento de grande incerteza como era a Europa continental. Entonces, este Londres-Cataluña é Pisuñer. O Nova York-Euskadi é en parte o que había en Londres e en parte o que foi capaz de crear como referente Aguirre cando foi para América, porque Aguirre ao ir para América no ano 41 acaba instalándose nos Estados Unidos e acaba sendo unha figura importante ante o Departamento de Estado. Varios vascos son profesores de universidades americanas e teñen unha relación moi directa coa política norteamericana e coa política dos aliados e o seu achegamento a Europa. Por exemplo, Galíndez, o caso Galíndez, incluso o libro de Vázquez Montalbán sobre Galíndez. Galíndez era profesor da Columbia University. E Aguirre tamén. De modo que eles estaban facendo política, digamos, española, pero en Nova York e en Washington. O terceiro polo era Buenos Aires, ou Bos Aires. Que había en Bos Aires? Había unha cantidad bastante importante de exiliados, non só galegos, tamén había exiliados cataláns, exiliados vascos. Estos exiliados foron importantes na medida en que en Bos Aires tiveron certa libertad de maniobra para reconstruir Galeuzca. E de algún modo, representantes de Vasconia, ou de Euskadi, de Cataluña e Castelao, tiñan de forma periódica reunións, facían xantares xuntos, discurseaban xuntos en algúns mítins, iban a Montevideo incluso xuntos, e desa solidaridade foi nacendo un proxecto de reconstruir Galeuzca. Galeuzca xa existirá antes, pero quedara coa Guerra Civil bloqueada. E nos anos 40, até o 41, 42, realmente nin os vascos nin os cataláns pensaban en Galicia. Só pensaban nun acordo vasco-catalán. E nun acordo vasco-catalán que pudese, de algún modo, construir unha franxa de territorio no norte de España, un territorio pirenaico, que unise os dous mares. É dicir, que fose do Cantábrico ao Mediterráneo. Este era un dos soños dun dos grandes dirixentes vascos, chamado Manuel de Irujo, que era navarro. Pero, por exemplo, nas cartas que se cruzan entre sí, que escriben nos anos 40, 41, 42, normalmente insisten na necesaria fortalecemento do acordo vasco-catalán. E, de vez en cando, se desliza a idea e a ser posible se incorporará la adormecida Galicia. Ese famoso San Benito que nos persigue universalmente, que é o de tal vez, quizáis. O mellor entra Galicia, o mellor non. Non se sabe, esa especie de estereotipo tamén está nos documentos políticos desta altura e de outras épocas. Entonces, Bos Aires, Galiza, representa o que está facendo Castelao, que é organizando a política galeguista en Bos Aires e Montevideo, prescindindo do Partido Galeguista, creando unha organización nova chamada Irmandade Galeguista, ou Irmandade Galega, que incorpora algúns exiliados e, sobre todo, moitos emigrados. E é daí onde nacerá o Consello de Galiza. E, finalmente, México-Madrid. O de México-Madrid está, naquela altura, mesmo para Aguirre, era un lugar que México respondía máis ou menos aos clichés da Vila Morta. A Vila Morta, na tradición catalana especialmente, era Madrid. Un lugar onde non se... a vila podre, non? A vila onde non se podía ir, onde non, a cidade que estaba corrompida pola política de corto radio que practicaban os partidos políticos naquela altura. De algún modo, isto tamén se trasladou a México. E por eso Castelao sitúa a México-Madrid como un lugar do centralismo cerril. Por que do centralismo cerril? Porque en México, unha vez que comenzaron a reorganizarse estas posicións catalanas, vascas e algo as galegas,
tamén a través sobre todo dos republicanos e dos socialistas liderados por Indalecio Prieto foi se abrindo paso unha chamada Junta Española de Liberación, que é o precedente do futuro goberno e que era moi pouco sensible ás propostas, digamos, de pluralidade política e de nacionalidades que representaban vascos, cataláns e galegos. Neste contexto é, por tanto, no que nace o Consello de Galiza. Nace tarde, hai outros consellos antes, como ustedes ven, Consello Nacional Vasco, Consello Nacional Catalán, feitos con criterios máis rápidos e con recursos máis fortes, e sobre todo como medida de continuidade dos gobernos que non podían actuar. Logo, estes consellos terán os seus propios problemas. O Consello Vasco de Londres, nada máis volver a Aguirre á vida política, exixe que sexa disolto inmediatamente, e Aguirre faise cargo de toda a oposición vasca no exilio, e todos achantan a cabeza e aceptan digamos, este ucás que lles manda o propio Aguirre. No caso catalán, esta situación será moito máis complicada, durará até o ano 45, unha especie de bicefalia, hasta que finalmente se constituye a Generalitat de Cataluña de novo, na que entra o propio Pisuñer, e na que escollido como presidente Josep Irla, como factotum, con Tarradellas como factotum desa Generalitat de Cataluña. Pero, en fin, esta é unha historia que vai por outra vía. O Consello de Galiza, por tanto, é o resultado do exilio, é o resultado dun traballo político especialmente feito en Bos Aires e en Montevideo, pero especialmente en Bos Aires, dirixido especialmente por Castelao, con apoio dos emigrados en Bos Aires, e que trata de conectar coa estrategia que estaban defendendo en Nova York, en Europa, especialmente en Londres, vascos e cataláns. Que é o que pretendían? Crear unha estrutura que fose moito máis forte que a antiga Galeuzca e que, por tanto, nunha hipótese de caída do goberno de Franco, estas tres nacións puidesen ter diseñado xa unha estrutura de goberno e diseñados algúns obxectivos para retornaren a España, a facerse cargo dese goberno. Bueno, a creación do Consello de Galiza foi un proceso tardío, pero non foi de repente, non? Aquí lles mostro, por exemplo, unha proposta primeira. E unha proposta primeira que era unha Xunta de Galiza. Non está datada, pero creemos que é sobre 1942 ou principios de 43. E aquí se ve que a letra parece de Castelao, e, por tanto, está vinculada ao que a propia vida política dos emigrados e dos exiliados que hai no Río da Prata. Cunha peculiaridade que aquí non está representada, e é que, cando se fala do articulado, cando se alude sempre a Bos Aires, hai unha man que pon é Montevideo. É Montevideo. Por tanto, que debe estar presente non só o que a vida política de Bos Aires, senón tamén de Montevideo na creación do Consello de Galiza. Pero o Consello de Galiza finalmente non se constituye hasta o ano 44 sobre unha idea que está un asunto un pouco extraño. Pero este mapa, este texto que foi publicado durante a Guerra Civil, estaba entre os papéis do principal asesor que guiou a Castelao para crear o Consello de Galiza. E parece que estes papéis foron levados por Castelao a Montevideo a mediados de 1944, entregados a este señor que me estou referindo, que se chamaba Lois Tobío. Lois Tobío gardounos, polo que se ve, porque está no seu arquivo, e, por tanto, foronlle útiles de algún modo para argumentar, ainda que Tobío non lle facía falta isto, a decisión de crear un Consello de Galiza que pudese ser, como definiu Lois Tobío, un fideicomisario da vontade política do pobo galego expresada no plebiscito de 1936 e, por tanto, equipararse á posición de Euskadi e á posición
de Cataluña, aquí incluída tamén Valencia e os países cataláns, pero isto é outra cousa. De modo que estaba no ambiente a idea de crear un organismo deste tipo. Inicialmente, incluso, os cataláns e vascos animan a Castelao, especialmente a Aguirre. Até o ano 44, Castelao vese nas cartas que cruza con Aguirre que lle explica toda a súa posición ainda que non se conservan moitas das cartas de Aguirre a Castelao, senón as de Castelao a Aguirre, porque Castelao non guardou moitas cousas. É evidente que houve un contacto no ano 44 bastante intenso. En fin, por cartas cruzadas con outros, vese que, por exemplo, Aguirre dice ás veces a Pisuñer: he animado mucho a Castelao, espero que Castelao se incorpore. Estamos avanzando mucho en esta dirección. Todo isto significa que estaba, por tanto, tecendo unha solución que iba por dúas vías. Unha solución que era crear un organismo que fose equiparable ao vasco e catalán e ao español, e por outra parte crear unha alianza máis específica chamada Galeuzca. É dicir, que a alianza Galeuzca tivese voz propia, estrategia propia nunha hipotética caída de Franco. E a estrategia Galeuzca vense incubando especialmente en América, e especialmente en América en Bos Aires, desde o ano 41, 42, logo sufre un pequeno parón, especialmente polos movimentos que hai dentro dos republicanos en México, e finalmente de novo restaurada no 44. Por aquí dase unha especie de contradición, e é que Galeuzca realmente nunca foi aprobada. Formalmente está constituída, pero non está asinada por todos. Aquí vemos nesta fotografía un dos viaxes de Aguirre a Bos Aires, nas primeiras fases que ele foi a América. E aí están os principais líderes políticos do exilio naquela altura. Non teño un punteiro, pero bueno, ustedes identifican algúns destas figuras, non? Bueno, Castelao, non? Este, Alonso Ríos. Este, Aguirre. Este un catalán, Serra Morena. Este, Aldasoro, un vasco. E este un personaxe do que logo falarei algo, se há tempo, que é Manuel Puente, Manuel Puente era, digamos que un acaudalado emigrante galego que, sensibilizado polo republicanismo máis incluso que polo galeguismo, que foi un dos soportes esenciais de Castelao desde o punto de vista de intendencia, non? Económico. Tamén soporte do propio Consello de Galiza durante o período de Castelao. De modo que, por unha parte, hai unha reconstrucción de Galeuzca, recuperando a idea da República, incluso da Triple Alianza do ano 1923, que neste sentido tiña como objetivo establecer unha estrategia de carácter, digamos, bastante radical. É dicir, defendían a idea da autodeterminación das tres nacións. Por tanto, non aceptaban xa cabalmente a República, tal como fora a República Bella, non aceptaban cabalmente a Constitución do 31, e abogaban por unha, digamos, unha solución autodeterminista de Cataluña, o País Vasco e Galicia, e por unha república federal, na que fora posible incorporar Portugal, se Portugal quixer. Pero sempre era un dos obxectivos que se planteaban aquí. Por tanto, frente a unha alternativa de carácter autonomista, que sería a continuidade da República do 36-38, de feito, o goberno vasco foi constituído en virtude do Estatuto de Autonomía, en plena Guerra Civil. O goberno catalán era o resultado dun Estatuto de Autonomía aprobado no ano 32 nas Cortes Republicanas. O Consello de Galiza era un resultado, como fideicomisario, do plebiscito de 1936. Por tanto, a súa orixe, digamos, legal era a República,
mas se poñía en cuestión a propia República de 31-36. Esta estrategia galeuzca foi moi clara no ano 43-44, mas a partir do 45 comezou a fraquear, non? E comezou a fraquear por qué? Porque Aguirre non asinou a Alianza Galeuzca. Por tanto, un dos seus principais promotores la deixou de sin asinar, non? De modo que quedou un pouco pendurada. Foi asinada por xente de segundo nivel en México, por delegados, mas non por os principais dirixentes. Por que fixo isto Aguirre? Porque a partir do ano 45 estaba a mudar dunha forma rapidísima a propia política norteamericana, a política dos aliados, e as súas posicións respecto do futuro de España, que ainda non estaban todo claras como estarán claras no 48-49 coa Guerra Fría. Pero permítame que lles diga que Aguirre estaba especialmente ben informado da política internacional, desde logo a anos luz de moitos cataláns e desde logo de Castelao e de moitos republicanos, en boa parte por a súa presencia constante nos intersticios, podemos decir, da política norteamericana. De modo que Galeuzca é unha idea, é unha reconstrucción, é unha estrategia, pero xa desde o ano 45 comeza a ter algunhas fendas. Ainda sigue vixente. Por exemplo, 45-46, con Castelao como gran impulsor, publicase en Bos Aires unha revista que se chama Galeuzca. Esta revista é a revista de Galicia, Euskadi e Cataluña. E vedes aí que sale en o primeiro número en agosto do 45. Termina cando Castelao ven a Francia para incorporarse ao goberno en xuño do 46. É unha revista que publicou creo que 10-12 números, non especialmente política, curiosamente, con textos moi históricos, literarios, que falan do século XI, do século XIV, hai tamén textos políticos, naturalmente, pero non é unha revista de combate político, digamos, ou de partidario, senón era unha revista para consolidar a alianza cultural de Galeuzca, e que foi feita con recursos, basicamente, dos emigrados e dos vascos, que sufragaron os custos desta revista. Claro, facer unha revista, sí, pero quen paga a súa impresión? Como se distribúe? Eso vese que depois hai, en fin, nos contactos privados, pois todo isto máis ou menos aparece. De modo que Galeuzca de algún modo naceu bloqueada. Castelao dice moitas veces foi o máis importante que se fixo na política do exilio, pero non deixaron crecer. Dice xa despois, cando retorna de París nos anos 47 e 48. Pode que teña razón Castelao, pero xa despois veremos que realmente non era moi viable manter a estrategia de Galeuzca no contexto de final da Guerra Mundial e da creación dun novo modelo político na Europa Occidental frente ao modelo do socialismo real inspirado pola URSS. O segundo punto é o Consello de Galiza. O Consello de Galiza nace coa Galeuzca, pero é independente, porque nace como goberno, o sea, como vontade de equiparse aos gobernos. A súa acta de Constitución é esta que aquí está, 1944, que realmente é un dos poucos textos que produceu o propio Consello de Galiza, e aquí está claro que se define os seus componentes, os seus obxectivos, e quen é o seu presidente e para que están. Basicamente, o Consello de Galiza son 4 personas. Son 4 diputados da República que están na República do Prata. É dicir, Afonso Castelao, Elpidio Villaverde, Ramón Suárez Picallo, Antón Alonso Ríos. É dicir, un galeguista, de sempre se autodefinía así Castelao, era o único de todos esos que se definía galleguista de sempre. Cando chegou a Bos Aires, foi ao Ateneo republicano e preguntaronlle, usted que é? Alfonso Castelao tal. E que filiación ideológica tiene usted? E uns dicían republicano, outros dicían outra cousa, é dicir, galleguista de sempre. É o único que se define como tal.
El Pi de Villaverde era antigo da Orga e de Izquierda Republicana de Azaña e en parte empresario xa en Bos Aires, tiña un gran restaurante e un bar onde se reunían moitos republicanos na Avenida de Mayo en Buenos Aires, non? El Pi de Villaverde, tamén chamado vulgarmente El Pillo Villaverde. Ramón Suárez Picallo era un dirixente sindicalista argentino, natural de Sada, que veu a axudar a construción da autonomía en Galicia en 1931, que fixo todo o período republicano e da Guerra Civil en España, e que despois foi para América, estaba en Chile. Pero incorporouse tardíamente desde o republicanismo ao galeguismo, ao Partido Galeguista, quero dicir. E finalmente Alonso Ríos, que era un diputado republicano que saíu diputado en canto que líder da Federación Agraria Provincial de Pontevedra. Por tanto, era un agrarista. Pero, en fin, non estou poñendo en cuestión en absoluto a filiación, a identidade ideolóxica destos 4 personaxes. O que estou dicindo é que só eran 4. 4 de dúas dúcias de diputados que existían en todo o mundo. Diputados galegos que non eran de dereitas, que non eran franquistas, que non eran da CEDA. Había diputados en México, había diputados había exdiputados no propio Buenos Aires que non son incorporados, había diputados en Londres, había diputados en Francia. Nesta altura, por exemplo, Casares Quiroga, que fora presidente do goberno, estaba en Londres. Portela Valladares estaba cerca de Marsella. 5 ou 6 socialistas estaban en México e así sucesivamente. Entonces, o Consello de Galiza foi un esforzo memorable por parte de Castelao, pero é un esforzo que ficou en boa medida limitado ao ámbito porteño. Isto é unha das súas limitacións. Quen sostiña o Consello de Galiza? Bueno, pois isto é algo verdadeiramente limitante, podríamos decir, por non usar outra palabra, non? Aquí lles mostro, creo que é por primeira vez, a Comisión de Contribuintes pro Consello de Galiza, que era unha especie de comisión de facenda que sostiña o Consello de Galiza. Claro, o goberno vasco, o goberno catalán, tiña ingresos de centos de miles de dólares. Manuel Puente poñía 100 pesos. Con 100 pesos había telegramas que costaban 10 ou 12 pesos. Unha conferencia telefónica podía costar 30 ou 40 pesos. Gran parte do que aquí aparece gastounos Castelao, por exemplo, en falar con México, en falar con Chile, en falar con La Habana, en falar con París. Era máis ou menos o que se destinaba. Ainda así, hai que ver que hai personas, casi ninguna dela exiliada, senón emigrada, que participa nesta Comisión de Facenda, que tuvo como dúas funcións: unha, soster o Consello, e outra, máis restringida, soster a Castelao, soster a familia Castelao, o sea, un apartamento e os gastos derivados do apartamento, que eso facíano dun modo, hai que dicir que altruista, silencioso, pactado, que non se debía decir nunca, e eran algúns de Montevideo e outros de Bos Aires e algúns de Mendoza, non? De modo que, por unha parte, tiñan a Castelao como liberado político, e por outra parte sostiñan os gastos mínimos do Consello de Galiza. E aquí ven que o principal contribuinte é ese que antes dicía Manuel Puente. Na súa casa se facían as reunións, na súa casa se constituiu na práctica o Consello de Galiza, aínda que formalmente en Montevideo, e baixo a súa dirección, digamos, a Comisión de Facenda mantívose até que morreu Castelao dunha forma estable. Que fixo o Consello de Galiza e que fixo Castelao neste contexto? Tratar de colocar o problema galego no conxunto da política republicana, primeiro como galeuzca e logo como política republicana. Para isto, estes 4 diputados foron ás Cortes Republicanas de México, 2 polo Pacífico, 2 polo Atlántico, para acabar en Nova York
perdón, para acabar en México e participar nas Cortes Republicanas de outubro-novembro de 1945 e colocar nas Cortes Republicanas o problema do Estatuto de Autonomía de Galicia, que estaba sin aprobar polas Cortes. E aquí de novo houve, digamos, un certo triunfo de Castelao e unha certa derrota. O certo triunfo no sentido que foi constituída unha comisión de estatutos aprobada pola maioría dos representantes de Galeuzca e moitos republicanos e algúns socialistas, especialmente os negrinistas, coa oposición dos prietistas, mas o estatuto finalmente non foi evacuado destas propias cortes. Por tanto, hai un triunfo que se recupera o estado parlamentario por o estatuto, hai unha limitación que non acaba aprobándose, por outra parte, porque especialmente por parte dos pragmáticos tipo Indalecio Prieto, decía que vamos a aprobar se non hai donde gobernar. Por tanto, isto non ten sentido. Bueno, e o segundo, aparte de colocar o problema do estatuto na política republicana, planteouse o problema do goberno, porque de forma paralela a todo este proceso constituíse un goberno republicano, a legitimidade da República, o mesmo que a Generalitat de Cataluña o fixo en Francia, o mesmo que o Consello Vasco fixo tamén en Francia, vindo no ano 45, o mesmo que o Consello de Galiza trataba de facelo en Bos Aires. E este goberno foi constituído cunha idea de ampla base, de ampla pluralidade. E no seu diseño foron importantes os republicanos, os negrinistas, algún socialista tamén prietista, e os galeuzcanos, é dicir, vascos e cataláns, que entraron neste goberno, en tanto que vascos e cataláns. Quedaba pendiente que facemos cos galegos. Pois en México, Castelao tampouco fixo un esforzo supremo por eso, pero non se incorporou a Castelao ao goberno. E ao pouco tempo este goberno deslócase de México e ven a Francia, ven a París. E aí cando de novo se plantea o problema de como ampliar a base deste goberno republicano para que sexa máis factible un recoñecemento do goberno republicano por parte das potencias occidentais e que, por tanto, poida ser un instrumento para derrubar a Franco. E é aquí neste contexto cando se produce unha ampliación do goberno e entra pola parte da dereita representantes casi da dereita conservadora, por exemplo Sánchez Guerra, entra Santiago Carrillo como comunista e entra Castelao como galeguista, ministro sin carteira pero como galeguista. Isto, por tanto, digamos, a posición máis elevada, non digo por estatus, nin por protocolo, políticamente máis elevada que logrou ter Castelao no contexto da política republicana. É dicir, finalmente, ser membro dun goberno republicano, no exilio, pero un goberno republicano. Para ser membro deste goberno tuvo que dar moitos pasos, estendí moito e, por tanto, vou resumir o medio posible. Este goberno foi o resultado da acción de Castelao no entorno de Galeuzca, os seus contactos con Pisuñer, con Aguirre, con Irujo, é dicir, con os principais dirixentes políticos galeuzcanos, e tamén a acción moi importante que se fixo no interior, porque no interior había xente que estaba loitando contra Franco e que se arriscaba a vida tamén, tamén non, moito máis que os do exilio, facendo o que facían no interior. E aquí lles mostro, só por título de exemplo, dous libros de dous autores que foron ao mesmo tempo a París en 1946 a entrevistarse co goberno republicano en París, con obxectivos algo diferentes. Ramón Piñeiro iba como galeguista, aínda que con relacións coa Alianza Nacional de Forzas Democráticas, para, digamos, afortalar a relación dese goberno co interior e, de paso, incorporar a un galeguista a ese goberno, que finalmente o elexido, como saben, foi, como é evidente, foi Castelao. Hai dúbidas, hai lendas urbanas, hai moitas, incluso tamén a veces algunhas interpretacións sesgadas sobre os comportamentos de uns e outros, especialmente de Piñeiro e de Joan Xosé Pla, neste punto. O feito é que
Castelao foi nomeado por Giral, con que non tiña moi boas relacións, e o mismo que, de algún modo, en fin, non sei se en todo que é certo, pero son as memorias, por tanto hai que darlle a importancia que teñen as memorias, neste caso da miña acordanza feitas por Piñeiro, ali está contado máis ou menos, e dun modo relativamente próximo está contado por este anarquista que estuvera aquí no cárcel da Coruña durante a Guerra Civil, que era un gran dirixente da CNT, tamén a Alianza Nacional de Forzas Democráticas, e que por intermedio, coa axuda dos vascos, foi capaz de chegar a París. Tamén a entrevistarse co goberno, especialmente cos ministros cenetistas do goberno. Os dous querían afortalar as relacións do goberno republicano co interior. Pasa que Luís Costa ou García Durán non levaban a proposta nin de colocar a Castelao, nin de colocar a él, nin a outro membro do interior no goberno. Xa tiñan dous. Había dous ministros cenetistas en París. E o que conta García Durán nun libro publicado originalmente no ano 1954 é relativamente similar ao que conta moito máis tarde Piñeiro no seu libro da miña acordanza. En todo caso, esta idea de que o interior tivo importancia para a elección de Castelao está acreditada, está dita polo propio Castelao. Cando chega a noticia a Buenos Aires fai unhas declaracións aos xornais nos que se publicaban a noticias dos galeguistas de Buenos Aires e recoñezo o papel importantísimo que tuveron os do interior na súa elección. E ainda recentemente, agora que se desclasificaron moitos fondos da CIA, encontrei un informe de principios do ano 47, de 2 de xaneiro do ano 47, que realmente dice exactamente eso. Dice que o viaxe que fixo un delegado, un secretario político do interior a París, foi moi importante para isto, pero que ese secretario con outros foi detido cando retornou e agora está no cárcere dando clases de gramática galega e non sei que máis. Por lo que se ve, a información que tiñan os espías da CIA eran bastante precisa, porque todo o que dice basicamente está acreditado por outras fontes, non? Bueno, Castelao ven de Buenos Aires uns meses máis tarde, porque non tardou en incorporarse. Aquí vémolo de parada en Río de Xaneiro, e está en Río de Xaneiro coa bandeira co escudo republicano, presidindo esta reunión na que están, que é moi simbólica, porque aquí está el e Barcia, este señor de pelo blanco que está no centro, que Castelao xa ven, a que está sentada de Virginia, a muller de Castelao, e o que ten unha barbiña, unha perilla, é Jaime Cortesán, que fora director da Biblioteca Nacional de Lisboa, de Portugal en Lisboa, e que era un dos referentes dos exilios ibéricos, neste caso en Río de Xaneiro, co que tiña mantivo algunha correspondencia o propio Castelao. Finalmente chega a París, incorpórase ao goberno, así é recibido polo pai de Javier Albajar, é dicir, esta noticia da Nouvelle Espagne é dada por César Albajar, que era o director deste periódico que foi fundado naquel mismo momento como xornal ou plataforma do goberno republicano no exilio. Finalmente Castelao vota casi un ano, algo menos de un ano en París, dos cuales 5 meses como ministro e o resto esperando poder retornar a Buenos Aires. E aquí acaba un pouco a peripecia de Galeuzca e a peripecia do Consello de Galiza e a peripecia do propio Castelao desde o punto de vista político, e naquel morrería en xaneiro de 1950. O punto esencial é porque el salta do goberno na crise de xaneiro e febreiro de 1947. É o único ministro que salta do goberno. E o único ministro que fai unha expresión explícita e poderosa da súa fe republicana. E que fai constantes declaracións, mesmo dentro do Consello de Ministros, de apoio á idea republicana. O que sucede é que para a altura de 1947 as cousas no contexto da política mundial cambiaran totalmente.
e a presión combinada dunha parte do exilio, isto é, dos socialistas, de Prieto, non de todos os socialistas, pero, en fin, ampliamente representándoos, o sea, ampliamente apoiada polos socialistas e apoiada polo partido. Por tanto, non é só unha idea de Prieto, é unha idea do partido que foi aprobada nun congreso en Toulouse. As súas boas relacións deles e dos vascos co Foreign Office e, por tanto, coa diplomacia británica, e a propia mobilidade do réxime de Franco e os seus cambios e os seus acercamentos por unha parte a Estados Unidos, por outra parte ao Vaticano, que se concretaría máis tarde, leva a que sexa cada vez máis inviable pensar que o goberno da República pode volver en tanto que tal goberno. Entón, o único que protesta contra isto é Castelao. Mais algúns vascos, pero que non está no goberno. Voulle ler un párrafo dunhas cartas e xa con isto casi vou acabar, porque senón vamos dar aquí as 1000 e tantas, non? Temos tempo? Non hai problema. Sí. Pero vamos, por exemplo, Castelao no goberno. Aquí encontrei unha carta de Irujo a Aguirre. Falan entre sí. E falan entre sí como está o goberno, non? E Aguirre parece que deboulle preguntar por Castelao, a Irujo. Irujo estaba no goberno, Aguirre estaba en San Juan de Luz. E dille a carta de novembro do 46. E dille, Castelao está moi bien, moi amable, moi amigo, pero su táctica es la de no hacer, la de no malquistarse con nadie. En los consejos, calla. En relación con sus amigos gallegos de Francia, Madrid y Galicia, calla también. Agradece mucho nuestros ofrecimientos, pero no los acepta. No escribe a nadie. Estaba enfermo. Que estando en París tuvo dous meses bastante enfermo. Pero, en fin, quiero decir que en parte estaba inactivo. Pero logo, en xaneiro de 1947, é cando realmente se mostra especialmente activo, defendendo a idea republicana, a idea do goberno, e a idea de que debe pensarse en reforzar o goberno e non en debilitalo. Por eso dice que mi actitud es netamente, dice no Consello de Ministros, mi actitud es netamente republicana, no solamente porque siento de verdad el republicanismo, sino porque al defender la República defiendo a mi tierra, a mi pueblo, a mi Galicia, que es la razón suprema que me ha traído al gobierno. ¿Por qué cae? Bueno, en boa medida porque se fractura a Alianza Galeucana. É dicir que os representantes vascos e cataláns deciden seguir no goberno frente á intransigencia de Castelao. E isto divide a estrategia de Galeuzca. Castelao, andando o tempo, un pouco máis adiante, 4 meses máis adiante, dá unha explicación nunha carta a Prada, a Rodolfo Prada, que podría aceptarse, pero non deixa de ser un pouco materialista, non? Se existen causas de tipo moi material que os obriguen a vascos e cataláns a rebaixar as vellas transigencias nacionalistas. Os gobernos autónomos veñen cobrando dos fondos da República 50.000 pesos mexicanos cada mes, ou sexa, 300.000 cada un deles ao ano. Un peso mexicano valía, pois, non me acordo, pero mellor 10 ou 12 francos, ou máis. Estaba como a medio dólar. Bueno, non me faiga moito caso, pero, bueno, o peso mexicano era unha moeda relativamente sólida, non era das millores, pero... ou sexa, 300.000 cada un deles ao ano, para sosterse como institucións da República. E se eu non podo dicir que o goberno vasco xa esgotara o seu tesouro da guerra, e xa teñen necesidade de axudas, podo afirmar en troques que o goberno catalán somente vive deso. Por eso eficáis por eso. Esta cuestión quero aclararlle a vostede para que dela faga o uso que sexa necesario. Sigue despois contando, etcétera, etcétera, non? En fin, dice, os vascos en privado decían actuaren así en beneficio dos cataláns, pois a eles realmente só lhes preocupaba o asunto con demostración simbólica de respeto ao seu goberno. Pero eu sospeito que os fondos de que dispoñían deben estar esgotados ou dando as boqueadas.
como están os da República. E fúndome no interés que Irujo tiña en que Barcia iniciara as negociacións dun empréstito, queréndome complicar a min neste asunto, ao que me neguei por razóns político-morais. Bueno, alén destas razóns de carácter, podemos dicir, material, non? Que poden ser importantes, non? Algúns vascos tamén foron conscientes de que a creba da Alianza Galeuzcana era o principio do fin dunha oposición frontal ao goberno de Franco e, por tanto, que terían que iniciarse outras estrategias, non? En febreiro do 47, o representante do goberno vasco en Londres escríbelle ao ministro vasco no goberno: la verdad, la única verdad, la que un día lamentaremos, es que vascos y catalanes hemos torpemente posibilitado el que los socialistas claudicantes se hayan adueñado del poder. Pero cometido este error lamentable y de consecuencias funestas a mi juicio, vamos a remacharlo con nuestra participación en el gobierno de la claudicación que va derechamente a apuñalar a la República desde dentro. Creo que debes hablar de esto con José Antonio Aguirre, muy seriamente. Creo sinceramente que has hecho mal en aceptar el puesto en el nuevo gobierno. Esto hizo un vasco, otro vasco, En fin, que Castelao sale do goberno pois nunha situación debilitada, pero tamén é expresión dunha creba da Alianza Galeuzcana e a expresión do fin desta estrategia de Galeuzca como alternativa autodeterminista para resolver o futuro de España. E ábrense perspectivas diferentes, alianzas socialistas con monárquicos, alianza posibilidad de encontros con demócratas cristianos, encontros entre Prieto e Gil Robles, por exemplo, posibilidad de que haxa, digamos que, incorporación de algúns militares hostiles a Franco, a unha estrategia de oposición a Franco, no sentido de que, incluída, eso pensaba tamén boa parte da oposición interior, que non podían derribar a Franco só coa forza do exilio e que tenían que contar con forzas do interior, porque senón Franco non caería. Logo, por outra parte, os Estados Unidos, especialmente o ministro do Foreign Office, o sea, o ministro de Asuntos Exteriores do Reino Unido, temíalle como lume a unha nova confrontación civil en España ou a unha solución que pudera iniciar unha deriva parecida a que houve durante a guerra. E, por tanto, preferían a Franco e non este risco de apoiar unha solución do goberno no exilio. Houve moitos españois lúcidos daquela altura, que incluso algúns no interior, que se queixaron desta cegueira das democracias occidentais, que se viron defraudados. Por exemplo, Gaciel escribe algún texto no seu dietario no ano 48 que é francamente demoledor, porque, en fin, dice, como puidamos loitar tanto tempo para que agora os que pensábamos que defendíamos a democracia, as propias democracias nos deixen nesta cara. Pois isto é o que sucedeu no ano 48. E dai sale unha nova estrategia política da que Castelao xa non formaría parte, que sería unha estrategia de máis oposición dentro de Europa, máis en vinculación coa democracia cristiana e coa socialdemocracia, e non tanto coas herencias republicanas españolas, e esta estrategia que vai a predominar nos anos 50, especialmente 60, o contubernio de Múnich é unha dos seus exemplos, pero xa moitas outras accións anteriores. E aí onde empezará a reformularse o Consello de Galiza, tamén nese contexto no que o diriximos Albajar, especialmente despois Javier Albajar, nos anos 60. Bueno, isto é un pouco apresurado o que lles podía decir desto, non? Pero se tuvera que buscar unha metáfora para referirme, para definir isto que sucedeu no ano 48, podía ser aquilo que dixo o vicelendacari naquela altura do goberno vasco, que era Jesús María de Leizaola, que dixo aos seus propios compañeros nunha reunión privada e secreta, pero tomaron notas, esas notas guardáronse e chegaron a quenes puido ver, por exemplo eu, e dice: la República está muerta, hacia la República do 31, por lo tanto ahora hai que tomar todos os tranvías.
eso dicía un nacionalista vasco. E Castelao volveu para Buenos Aires enfermo, moi triste, perdendo gran parte da súa confianza, especialmente nos seus amigos vascos, ainda que se seguiu mantendo relacións con el, e morreu con esta dor un 7 de xaneiro de 1950. Fixeronlle un enterro de primeira, o Consello de Galicia reuneuse e declarou que non podía cubrir a posto de presidente, xa nunca máis se cubriría, e non se cubreu. Actuou un secretario que era Alonso Ríos como presidente de facto, pero non de jure, e foi o principio da conversión de Castelao verdadeiramente nun símbolo e en parte nun mito, o cual quere dicir que moito do que fixera deixou rescoldos, tivo influencia no futuro, aínda que nesta peripecia que tan abrevidamente lles contei non tivera moito éxito ni moita capacidade, non digo de adaptación, que é outra cousa, de análise do que estaba sucedendo, que é distinto. Podes non adaptarte, pero saber o que pasa. El, por desgracia, Castelao tiña unha información relativamente limitada. Estaba solo en París, pouco mal asesorado, ou pouco asesorado. Os seus propios amigos, hasta os galegos, imaginemos Martínez Risco, que vivía en París, que era catedrático, bueno, acabaría sendo catedrático en París, non o foi ni a visitar cando estuvo enfermo. Por tanto, a situación era moi difícil tamén desde o punto de vista personal. En fin, que a historia está chea de durezas, de utopías, de fracasos e de capacidade tamén de aprender do que pasou, que espero que sexa tamén para nós. Gracias pola súa atención. Como é tradicional aquí que é un coloquio sempre, pois podemos aproveitar ao profesor Villares, que non pasa todos os días por Betanzos, e se queredes, pois, comentar algo, preguntarle algo, Primeiro, bueno, felicitarlo pola conferencia, que creo que foi bastante interesante. E si quería comentar unha cousa que citou, pero que me gustaría que expuxera un pouco máis, que sei que ten publicado sobre iso, pero que me parece importante. É interesante toda a correspondencia que hai dos principales autores, sobre todo a nivel galeuzca, toda a personalidade que ten Aguirre, e a min, dende un punto de vista, sobre todo dende a revista de Galeuca que citaba antes, de un tono cultural e casi folclórico, aparece o xeógrafo Cortesao, aparecen Domingo dos Santos, aparecen diferentes políticos portugueses que tamén queren un pouco o mesmo que o resto dos españois e dos nacionalistas. Sin perder de vista o que pasa na península, chegaron un tipo de acordos. Entón, gustaríame saber cal é a tua opinión sobre todo este tema Portugal, que se citou puntualmente, pero que creo que pode dar para algo máis. O tema Portugal ten, entre outras, dúas variantes. Unha variante é a súa participación nunha Comisión de Ibérica de Nacións en Londres, que foi en certo modo unha especie de club de amigos, na que por parte portuguesa estaba Armando Cortesao, non Jaime Cortesao, e que non chegaron, digamos, a un acordo moi serio, porque os portugueses non aceptaban unha república ibérica federal na medida en que pedían os vascos cataláns que ali estaban, que non había galegos todavía, ou non había un galego disponible, e os que había non eran digamos que próximos a este ideario, non? A segunda posición era que defendían os exiliados que estaban exiliados portugueses en América, neste caso en Río de Janeiro, que eran Cortesao, Jaime, Morais, Pinto Morais, me parece, esos tres polo menos, que, estos mantiveron unha certa correspondencia, algunha correspondencia con Castelao, eran sensibles a unha alianza ibérica. Hai algúns documentos que publicaremos dentro de pouco, incluso un texto bastante largo sobre esa posible alianza, pero a incorporación de Portugal antes da guerra, despois da guerra,
foi políticamente sempre complicada, porque Portugal ten desenvolvido na época contemporánea un fortísimo nacionalismo de Estado, non regional, sino nacionalismo de Estado, que incluso para os republicanos máis na oposición a Salazar lle resultaba un pouco difícil de entrar nunha igualdade con as que eles consideraban que eran unhas rexións máis ou menos españolas, non? Fose Cataluña, o País Vasco ou Galicia, non? De modo que hai unha dificultade obxectiva. Isto non quita para que os portugueses fosen, algúns portugueses fosen especialmente sensibles á figura de Castelao. Como detalle, podríamos decir que o antigo presidente da República, o Domínguez dos Santos, que acabas de citar, participou no único homenaxe realmente grande que se fixo en Europa a Castelao. En España non se podía facer. Houve algunhas cartas, algúns textos, textos, por exemplo, de Paz Andrade, foi publicado en América, pero é un poema á morte de Castelao, un pranto matricial. Pero foi pouco que se podía facer aquí. En cambio, en París houve un gran homenaxe a Castelao, aos 2 meses ou 3 da súa morte. Entre os moitos oradores non houve ningún galego. Joan Pla mandou unha carta para ser lida, pero non foi a París. Ele vivía en Montauban. Tampouco lle gustaba Castelao, pero esa é outra historia. E era bastante contrario a Castelao en moitas cousas. Pero quen falou foi Domingos dos Santos. E di Irujo. Hablou en lengua portuguesa e foi el máis aplaudido. Di Irujo, vasco. De modo que había algúns estos que chamaban, creo que en unha xerga política portuguesa, os budas, estos que estaban no cenáculo da Biblioteca Nacional de Portugal, os Cortesao, etc., pois tiveron un certo achegamento á oposición republicana, pero foi máis ben personal, non foi de partidos. Logo, despois do 45, os portugueses comezan a mobilizarse contra Salazar a través de algunhas organizacións, xa, por exemplo, cando se plantea o problema da elección do presidente de Portugal, cando a candidatura de Norton de Matos, e despois tamén con Craveiro, pero sobre todo con Norton de Matos, e que é unha candidatura que diríamos portugueses mal sucedida, pero eso xa é un pouco máis tarde, non? De modo que as relacións de Portugal coa oposición española son moi intermitentes. Volve a producirse nos anos fins dos 50, en fin, o drill venezolano podía ser un exemplo, volve a producirse un pouco antes da Revolución dos Cravos, con algúns contactos, especialmente con Galicia, pero non só con Galicia. Participan moitos portugueses, algúns portugueses, non moitos, na oposición democrática europea, española, non española, contra o franquismo. Hai un grupo de portugueses que está bastante próximo do que supuxo en España, por exemplo, Dionisio Ridruejo, ou Raúl Morodo, ou Tierno Galván, e que mantiñan relacións con eles, pero eran en boa medida relacións persoais, non? Se Portugal fixo oposición por outra vía. Eles tamén era outra situación política, e además hai que ter en conta que a ditadura portuguesa leva un camiño diferente á española. Digamos que máis suave nos anos 40 e 50, máis forte e máis sanguinaria nos 60 e 70, especialmente por problema da guerra colonial. No caso de España, xustamente a inversa, se é que se poden establecer gradacións dentro dunha ditadura que non só coarta as libertades, sino que tamén pode secar a vida de moitas persoas, non? O efeito de todo de Franco pois acabou coas 5 mortes do ano 75, non? 5 eran ou 3? 5, xa non me acordo. Bueno, en fin, unhas cuantas. máis dous do FRAP o ano anterior, non? De modo que aquí non cabe facer moitos distingos, pero hai digamos, unha dificultade de fondo para incorporar a oposición portuguesa a un proxecto ibérico. Hai menos dificultades para incorporar a un proxecto
de loita democrática contra as ditaduras. Incluso as alianzas dos socialistas soaristas con algúns líderes socialistas españoles, pois se produciron tamén dentro do exilio, pero do exilio xa tardío, os anos 70, casi pouco antes de retornar a Portugal, pero en cambio nos anos 40 isto era moito máis personal, penso eu. ¿Algún curso máis, amigos? Vale. Xoves aquí, todos. Ponemos